Bueno, estamos todos, boa noite. Iniciamos a sesión ordinaria do Pleno convocada para o día de hoxe. Primeiro asunto do orde do día, aprobación da ata do día 13 de noviembre de 2025. Algún comentario? Votos a favor da aprobación? Segundo punto do orde do día, aprobación da ata do 27 de noviembre de 2025. Votos a favor? Terceiro punto do orde do día, ata da sesión do 11 de diciembre de 2025. Votamos a favor? Unanimidade. Cuarto punto do orde do día, aprobación da acta do 23 de diciembre de 2025. Votos a favor? Quinto punto do orde do día. Aprobación da prórroga do contrato do servicio de axuda no fogar. Ben, como sabemos, este contrato fíxose con inicialmente un ano de duración, ca posibilidade de dúas prórrogas de un ano. Por parte o contrato vencía o día 1 de abril, e por parte da empresa adjudicataria solicitouse, se manifestou o seu interés en seguir coa prestación do servicio. Por parte do Concello tampouco se había feito ningún tipo de... Inda que no goberno municipal estuvemos valorando algunhas posibilidades de modificacións, pero, bueno, dado tamén o pouco tempo que dispoñíamos, e probablemente haxa que estudialas para a segunda prórroga do contrato no seu momento. E ben, outro día dictaminouse favorable a proposta de aprobación. Algúnha intervención en relación con isto? Sí, boa noite. Bueno, para nós é sorpresivo esta cuestión, que se trae pois, por parte do goberno a proposta de prórroga dese contrato, cando naquel momento, pois, con nós no goberno, cando trouxemos a contratación este asunto, pois se falaba da municipalización do servicio e que por parte do ahora novo goberno que se iban a encargar pois iniciar os trámites pertinentes, encargar os informes oportunos para estudiar esa posibilidade de municipalización. Co cal, sorpréndenos que traen agora unha proposta de prórroga sin dar coñecemento deses documentos para estudiar esa municipalización. E máis sorpresa me levo agora co relato do alcalde cando fala fai mención á segunda prórroga, co cal ten intención de executar esa segunda prórroga. Co cal dá xa por finiquitado a cuestión da municipalización. Por lo tanto, nós non estamos en contra do contrato, pero, lóxicamente, bueno, dado que a súa proposta e o acordo do goberno parece que era a municipalización, pois causa-nos sorpresa, co cal deixámoslo nas súas mans. As intervencións? Sí. Na mesma liña, de feito, vamos a ver, nós vamos a votar a favor, non que vai votar a favor de manter a prórroga, porque, bueno, consideramos evidentemente que neste momento debe ser así. Agora ben, eu recordo que cando se licitou este contrato, de feito creo que fomos nós quen propuxemos, en vez de 2 máis 1, 1 máis 1 máis 1, coa idea precisamente de que no primeiro ano, como cando estaba gobernando o movimento veciñal, recordo o debate era que como eles levaban no programa o de municipalizalo, e tamén sabemos que é unha cuestión complexa, pero entón precisamente eu creo que se meteu, que foi o presidente do bloque que propuxo un máis un precisamente coa intención de, ao final do primeiro ano, estudiar a viabilidade da municipalización, se é oportuno e se é viable económicamente. Entón sí que é certo, que nese aspecto tamén nos sorprende, nós vamos a votar a favor, pero o que sí queríamos era que ese acordo, que daquela eu creo que máis ou menos tacitamente se tomou, que se faga efectivo de aquí ao ano que ven. Vamos a darlle digamos, que o novo goberno leva pouco tempo no cargo e vamos a darlle, digamos, ese beneficio de falta de tempo, pero que sí que non creemos que
para, digamos, cumprir o que era a filosofía da forma en que se fixo aquela licitación, consideramos que se debe estudar, facer un estudo efectivamente sobre se é viable e se é oportuno e se é máis económico e se mellora o servicio municipalizando ou dando a través de licitación privada. En primer lugar, hai que ter cara, pero hai que ser, además de ter cara, hai que ser cínico para aproveitarse dunha loita de varios anos pola municipalización do SAF, chegar ao goberno, pasarse 2 anos, mantelo privatizado, privatizar absolutamente todo neste Concello, hasta a redacción de nóminas privatizada, manter todas as privatizacións e vir aquí a decir que vostede que lle causa sorpresa. Vostede non lle causa sorpresa nada, vostede o que é un cínico. Eu creo que nestes 6 meses, recórdolle que neste goberno non hai adicación económica, pero sí que hai adicación de traballo, e moita. Vostede igual non a ve, pero é difícil tapala, porque sorpresivamente todo o mundo volve a falar de que en Touro aparecen proxectos, de que en Touro se fan cousas. Casualidade que durante unha época, cando estaba vostede alcalde, desapareceron os proxectos, vostede marchou e volveron a aparecer proxectos. Casualidade ou non, diría que é froito do traballo. Xa digo, vostede que viña aquí dar leccións de privatizar SAF, cando vostede, a Concelleira de Servicios Sociais naquele momento, a enganou e intentou aprobar uns pliegos que eran os que tiña o anterior goberno do PP, que non incluía ninguna cláusula social, hai que ter cara. Que vostede veña aquí con ese discurso hoxe, cando as traballadoras disfrutan de melloras económicas e melloras laborais gracias a que houve varias persoas que se levantaron e que non tragaron con rodas de muiño e fixaron que vostede tuvera que parar o pleno e aprobaron os pliegos con cláusulas sociales coméndose o que quería vostede facer pola porta de atrás, hai que ter moita cara, non pouca, moita cara. E ademais de ter cara, ser cínico. Agora que vostede nestes meses de novo goberno no cal eu me incluo porque teño competencias delegadas e aporto o traballo no día a día, vostede ven aquí dicir que lle sorprende que siga privatizado o servizo SAF. Neste tempo, volvo a repetir, sin dedicación económica, vostede tiña dedicación económica, o que non tiña era dedicación de capacidade de traballo e de propostas, ou se as tiña, era para facer xusto o contrario do que había prometido estando na oposición. Neste tempo aprobáronse algo así como 3 pós, hoxe vanse aprobar uns orzamentos e dúcias de propostas que están salindo adiante todos os días. Se lle digo a verdade, no SAF traballouse moitísimo, igual que traballou este concelleiro estando no goberno e sin estar, na mellora das traballadoras traballouse moitísimo e elas poden o decir, e a representación sindical durante estes meses centrouse e priorizouse absolutamente a mellora para os usuarios, que tamén é unha mellora básica, máis que nada porque son os nosos veciños e son a xente que recibe este servizo. E valoráronse certas propostas, todo o mundo é coñecedor de que hai moitísima rotación das traballadoras nas casas, e foi algo que se estuvo estudando, que se sigue estudando. Valorouse, estánse valorando outras propostas que se irán comunicando pouco a pouco. Entón, priorizouse eso, sí, certo, priorizouse eso. Non se priorizou nestes poucos meses, que faime gracia por cinismo, que vostede diga, non, é que, en plan, é que viñeron a facer o contrario. Non, nestes meses estivose traballando. Que se vai a pedir un informe económico para valorar a municipalización do SAF? Claro que sí, pois agora, pero de xeito paralelo a este proceso de mellorar o servizo para os usuarios. E sabemos que os informes económicos non se entregan dun día para outro, sabemos porque non lo contaron no seu momento dende a Pobre que a municipalización do servizo do SAF non é cuestión de un ano, nin de medio ano, e que hai moitísimas pedras no camiño. Entón, a ver, vostede pode vir aquí e facer o populismo que queira, pero, bueno, a xustificación está encima da mesa, os feitos están encima da mesa, e sabes o que está encima da mesa? Que vostede non é que mantivera privatizado o SAF, é que vostede hasta privatizou e mantivo privatizado hasta a redacción das nóminas. Este Concello, baixo o seu mandato, era máis privatizador que o PP antes da moción de censura. O sea que, a ver, escondas un pouco, máis que nada por si lle queda algo de dignidade, escondas.
Entón, de cara aos meses vindeiros de traballo, claro que estamos dispostos e bueno, así falará o alcalde, pero en solicitar eses informes e en traballar e valorar esa vía. Más que nada porque falo por min e creo que tamén falo polo alcalde no que levo visto, porque polo que vexo a día de hoxe trabállase por cumprir pactos. Vostede, sin depender de ninguén, facía xusto o contrario do que prometía. Entonces, nada, deixemos que falen os feitos. Ben, vamos a ver, non me debín de expresar ben cando dixen o da segunda prórroga. Dixen que con anterioridade a plantearse a segunda prórroga é cando propoñemos facer esas melloras que estuvemos considerando. A ver, decía moi ben o BNG, levamos 6 meses aquí, é prácticamente imposible, tendo en conta que vencía o contrato o día 1 de abril, era prácticamente imposible que poderamos levar nada a término nese corto plazo. Entonces, o da prórroga, digo, é algo imposto casi por necesidade, por premura de plazos e por todo eso. E o momento de facer estudios porque vamos a ter tempo, é de cara á segunda prórroga, que será para o mes de abril do ano que ven, e habrá que empezar a traballar non en xaneiro, sino en outubro, noviembre, e a partir de aí ese tema. Non vou reiterar os argumentos xa que empleo o concelleiro Darío. Realmente eu creo que vostedes están absolutamente incapacitados para mencionar nada en relación con este tema, porque temos todos moi fresquito na memoria como se xestionou este contrato, como se xestionaron os pliegos e as condicións que nos levaron a contratar nestas condicións, e que as melloras precisamente propostas nese momento pola... Precisaron algo máis? Non? Sometemos a votación a prórroga de contrato, votos a favor, votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Punto 6 do orde do día, aprobación do Orzamento Municipal 2026. Un dos motivos que nos levou, nos que fundamentamos a moción de censura, era a inexistencia de presupuestos, de proxectos de presupuestos, siquiera do ánimo de presentalos, de someterlos siquiera a consideración do Pleno, xa non digamos nada de non negocialos ni nada dese tema. Entón, conocida a nosa postura que estuvemos mantendo con este novo goberno, devolver o Concello á normalidade. E a normalidade nunha administración municipal é que existe un presupuesto anual e o goberno municipal ten a obrigación de presentalo. Este ano é certo que presentamos con retraso, podíamos utilizar a argumentación anterior, levamos moi pouco tempo, estamos collendo as riendas, temos unhas carencias de personal importantes e traémoslo con certo retraso que nos gustaría haberlo traído a principios de ano como mínimo. E, efectivamente, a ver, o presupuesto excuso decir é a plasmación numérica, digamos, é a expresión en cifras do programa político de calquer goberno. E, lóxicamente, tanto os ingresos como os gastos que se consignan no presupuesto municipal dependen de decisións políticas, de acuerdos, no caso dos ingresos, modificación de ordenanzas, ou mantemento das existentes, e no caso dos gastos de aprobación de proxectos de gasto, de investimentos, e como xa temos todos a documentación do orzamento, vou facer nada máis mención a os puntos máis significativos do orzamento que presentamos. A ver, en principio, por exemplo, a cifra pode parecer avultada con respecto a anos anteriores, a presupuestos anteriores. Efectivamente, este ano tenemos un presupuesto con un importe total de 5.350.000 euros. E a que se debe esta cifra? Realmente non modificamos as ordenanzas, por tanto non modificamos os ingresos, e este incremento débese basicamente a que consignamos nos presupostos os planes provinciales, o adicional 4 de 2025, o post 2026,
o plan de millora de camiños, porque xa conocemos todos esos compromisos de aportacións, e tamén, unha parte tamén importante, a parte do post-2025 destinada a gasto corriente, unha vez detraída a cantidad que corresponde a amortizar a deuda que tiña o Concello coa Diputación, que este ano quedará saldada a cero, por tanto, e a diferencia do post do ano pasado, detraída, xa digo, a cantidade destinada a saldar a deuda, pois incorporase tamén este presupuesto de exercicio 2026. E no tema de ingresos facer mención a que incorporamos ao presupuesto a cantidad de 86.000 euros correspondientes a un aproveitamento urbanístico que estaban pendientes de aplicación ao presupuesto, que non se aplicaban porque non se aprobaban proxectos de presupuesto, lógicamente non se podían incorporar. Este ano incorporamos esos 86.000 euros e que se van a destinar a investimentos. E polo lado dos ingresos, as dúas partidas significativas son esos 86.000 euros e a parte de gasto corrente do post-2025, que incrementan sensiblemente a disponibilidade de ingresos. E pola parte dos gastos, significar que destinamos unha partida importante á compra de terrenos, en principio 60.000 euros. Anuncio xa, aproveito aquí para anunciar que temos compromiso ca Fundación Monte do Gozo para a compra de dúas parcelas, están aquí ao lado de baixo e ao lado arriba do Parque Dieguez, e dúas partidas en total suman 2.100 e pico metros cuadrados, e temos xa un compromiso para iniciar o expediente de compra e comprar esas dúas parcelas. E de aí esa consignación de 60.000 euros que figuran no orzamento. En canto ao resto das partidas, facer un pouco de mención ao resumen de investimentos, que é a parte importante do presupuesto de gastos. Este ano destinamos case a investimentos un 20% do orzamento, partindo de que temos... estou buscando a eso de inversións, a ver se o encontro. Facer unha pequena referencia ás inversións máis importantes que temos, son as incluídas no post-2026, as incluídas no adicional 4 de 2025, o plan de melloras de camiños da Xunta de Galicia, e mencionar que na parte de investimentos hai unhas previsións aí destinadas as achegas municipales, as distintas convocatorias de subvencións que temos tramitadas, que para o caso de que sexan aprobadas, pois temos que facer frente ás aportacións municipales, algunha delas importante, como pode ser a deste parque infantil que queremos que se financia con cargo a unha subvención nominativa da Diputación Provincial, que supón unha achega municipal de 77.000 euros, e temos unha achega de 31.000 euros para a adecuación da escola de Enquerentes, para alquiler social, e algunhas outras máis para o caso de que nos concedan, son esas previsións que hai aí, e algunhas delas sin nombre e apellidos, pero que dependen desa concesión ou non, desas subvencións as que teremos que facer esas aportacións. E basicamente ese sería o resumen e as notas máis significativas do presupuesto que propoñemos para este exercicio. Algo de debate iremos aportando. Intervencións sobre este tema? Sí, primeiramente desmitificar o tema orzamentos, porque o orzamento, ao fin e ao cabo, é papel, non é máis que papel. O interés do orzamento é logo o que se executa, porque ese orzamento é papel, o papel pode con case todo, e o interés está en como se executa eso.
o orzamento é absolutamente continuista, e é continuista porque non varían os ingresos en absoluto, e como non varían os ingresos, pois, dado que a inmensa maioría dos gastos están comprometidos, a maioría do gasto corrente está absolutamente comprometido, o orzamento, pois, non hai máis tela. Non hai máis tela, o tal é absolutamente continuista no ingreso. A única variación que hai no ingreso, a única variación relevante, a marxe desa venta, desa parcela que non estaba consignada no orzamento vixente do ano 22, porque non se incorporou naquele momento, supoño que erróneamente, porque esa parcela xa estaba vendida con anterioridade, co cal non se incorporou a ese orzamento de maneira errónea. Pois, a marxe deso, o ingreso principal que se incrementou foi por intereses da conta bancaria, porque hasta que chegamos ao noso goberno, pois o diñeiro depositado nas contas bancarias que tiña o Concello, pois non xeraba intereses. Desde que nós chegamos, pois ese diñeiro xerou intereses e o goberno actual continuou cas mesmas contas bancarias nas mesmas entidades, e dai que hai un ingreso extra por esos intereses. É o incremento maior nos ingresos. Por demais, claro, os ingresos son continuistas, os gastos correntes pois incrementáronse porque se incrementou salarios, logo incrementáronse gastos por servicios que antes non se prestaban e que, cando nos chegamos ao goberno, adoptáronse servicios como aquelas actividades extraescolares que anteriormente viña prestando a AMPA, asumeunos o Concello, incrementáronse gastos por outros servicios como a asistencia e as actividades das persoas maiores, pero non se incrementou o ingreso. E, bueno, eso ben recollido, e isto non é unha valoración política, é unha valoración técnica, ben así recollida no informe de intervención, que destaca a escasa capacidade de autofinanciamento por parte do Concello, claro, hai unha escaseza de recursos propios, co cal, o informe de intervención, limita a capacidade do Concello para facer fronte tanto á prestación dos servicios básicos como dos investimentos, que sen aportacións do resto de outras administracións públicas estarían en serio perigo a prestación destes servicios. E faise mención ao SAF porque é, evidentemente, o servicio que máis recursos consume do Concello e dos cales, case o 50% do SAF, é aportado por recursos propios do Concello. A outra, pouco máis da metade restante, é aportada polo resto de administracións. Tamén mencionar que no ano 2026 temos un ingreso extra que non vai haber se non se modifican os ingresos, non o imos a ter no exercicio seguinte, que é ese derivado do POS do ano 25 que non se pudo aprobar no seu día porque o PP votou en contra, e ese importe de 753.000 euros que non se pudo executar no ano 2025, pois a Deputación acordou reinvestilo no ano 2026, dos cales deses 753.000 euros, 432.000 obriga a Diputación a destinalos a amortizar a débeda que o Concello tiña contraída ca Diputación polos POS desde o ano 2017 ao 2023, e o resto, aproximadamente uns 320.000 euros, incorpóranse ao orzamento para gasto corrente. E ese é un importe que non vai haber nos exercicios seguintes.
E logo, pois, facía mención ao alcalde a capacidade, ao investimento, claro, a ver, a capacidade de investimento do Concello limítase única e exclusivamente a aportar aquela participación municipal no financiamento de obras financiadas por outras administracións e deixa pouco máis que pois uns 20.000 euros de todo o orzamento do Concello, aproximadamente uns 20.000 euros para investimentos sin definir, seguramente pois para algunha subvención que estea pendente de conceder, se é o caso, que o Concello teña algo que aportar. Estimamos que é unha cantidad moi pequena, co cal é moi posible que o Concello pois, teña que renunciar neste ano 26 seguramente a subvencións por subvencións que lle concedan e que vai ter que renunciar porque non vai ter capacidade o Concello para facer fronte a ese investimento que teña que aportar, que complementar o Concello. Refírome, por exemplo, subvencións que creo que teñen solicitadas como a da infraestructura verde ou como a depuradora da Quinta, que creo que volveron a solicitar de novo. Por lo tanto, pois poden facer todo o fume que queiran co orzamento, pero, en realidad, é unha situación pois continuista que dá hasta onde dá. Jesús? Nada. Sam? Sí, grazas. Vamos a ver. Logo de 3 anos, é dicir, desde o ano 2022 sin orzamentos, lóxicamente, un orzamento que se presente agora logo de 3 anos, é dicir, 4 anos realmente, ten que ser un orzamento bastante diferente. E realmente este é un orzamento que efectivamente o que fai actualiza, é unha actualización obligada se o comparamos co orzamento último que estou aprobado aquí, que é do ano 2022. E esa actualización, vese, claro, algunhas cousas como pode ser un certo tipo de subvencións para parroquias ou para festas, é dicir, que xa están aprobadas algunhas do ano 2022, casi nada, pero que nunca se poderon executar precisamente por non haber orzamentos. Realmente o incremento do orzamento tan considerable é debido, xa o dixo o alcalde, pero é debido ás transferencias de capital, é dicir, ao aumento enorme, de feito creo que é dun 200% ou algo así, na parte das subvencións. E claro, eso infla un pouco o orzamento e nos poden dar a entender que un orzamento, digamos, que aparentemente podría estar ben en canto á cuantía final, pero un pouco sería facer ter unha visión un pouco, non é un orzamento consolidado nese aspecto. E ademais, é outra cuestión tamén relacionada con esta que tampouco non sei hasta que punto están garantidas algunha desas subvencións, non como a da Diputación de 100.000 ou dúas da Xunta, unha de 50.000 do Instituto Grego de Vivenda Solo ou outro de 83.000 de medio rural, non? É dicir, que aí hai que poñer un pouco freno e ver canto deso realmente se vai a conceder. Pero, pese a isto, para nós é un orzamento que ten moitas lagoas, evidentemente, non? Pese a ser un orzamento actualizado, e nós vemos unha lagoa na parte dos ingresos polo seguinte. Aquí, desde que se crearon os dous encoros, ainda que a cuantía pequena, é simbólica e é importante. O Concello, o encoro número 1, aportaba en torno a 15.000 euros cada ano ao Concello de Touro. E dende o ano 2023 non se volveu que eu sepa, nin no 2023, nin no 2024, nin creo que no 2025 se cobrou, o cal perdemos unha cuantía moi importante. E neste ano 2026 tampouco aparece no orzamento, é dicir, xa creo que damos por perdida unha cuantía que é equivalente aproximadamente a 15.000 euros ao ano, que é unha cuantía que é maior, por exemplo, por Oxidaes de Touro. Eu creo que é unha cuestión para valorar por parte do goberno, que valora realmente eso, é dicir, como damos perdida, é dicir, perdonamos ya Naturgy 15.000 euros ao ano. Eso pola parte dos ingresos, cal é unha cuestión xa para nós importante, a parte da cuantía, polo que representa, non? A única compensación mínima que tiñamos, que foi aquel acordo famoso que asinaron o anterior alcalde, pois nin eso nos quedamos. Logo, no que respecta ao orzamento de gastos, sin embargo, nos chamamos a atención unha cuantía que sí que descende respecto ao teórico orzamento do 2025, que supoñemos a liquidación, que é un descenso do 13% nos gastos de personal. Se fora un descenso debido a unha mellor eficiencia, pareceríanos moi ben, pero máis ben nos parece que é todo o contrario. É un descenso do 13% no gasto de personal pola falta de personal e por unha mala xestión.
Porque aquí precisamente se algo está falta este Concello de parte do personal que eu creo que o dicía o anterior alcalde e o novo alcalde tamén o corrobora. Entón, polo tanto, esa é outra cuestión, outra lagoa que nos vemos. Ao mesmo tempo, nos botamos en falta, analizando un pouco xa máis por áreas o orzamento, botamos en falta algunhas cuestións. Por exemplo, para o fomento de emprego e para a implantación, por impulso de actividades empresariais, destinas 4.918 euros, é dicir, unha cuantía absolutamente, famélica, non? E eu creo que iso é unha cuestión que nun Concello como Outeiro debería ser unha partida importante e unha área de actuación que debería ser importante. Tamén botamos en falta cousas que se aprobaron aquí, como, por exemplo, o que é a defensa do patrimonio histórico, como, por exemplo, facer algunha cata en algún castro, ou facer algún roteiro, por exemplo, unha variante da ruta 233, que se aprobaron aquí e que tampouco aparece no orzamento. Por lo tanto, para nós tamén esa é unha lagoa e unha lagoa importante. E logo, respecto ás subvencións, pois, bueno, non consideramos que a subida da AMPA de 3.000 a 4.000 euros é bastante raquítica, pero vamos do ano 22, é dicir, unha subida ni siquiera actualiza casi o IPC, non? Ou incluso tamén a ese de todo o que consideramos que tamén se debería ampliar, estamos falando de cuestións moi importantes, cultura e deporte, non? E educación, vale? E logo nos xa poñeramos as nosas dúbidas respecto tamén, seguindo co que son as subvencións, cando foi na comisión, a respecto desa subvención nominativa a outras entidades solicitantes por 10.000 euros, que dicíamos, hombre, se é unha subvención nominativa, terá que aparecer o nome da entidade que a recibe, non? Nos comentou daquela que, bueno, era por se algunhas parroquias querían facer actividades físico e deportivas. Bueno, seguimos tendo esas dúbidas, porque unha subvención nominativa é nominativa, ten nome e apelido, non é o portador, por así decirlo, non? E logo, tamén outra pregunta que fixemos respecto á cuantía esa do pasivo financiero da amortización desa débeda da Diputación, que é unha cuestión, bueno, de interpretación, pero nós seguimos dando por válidas a justificación e a aclaración que nos fixo o señor secretario na comisión. Ao mesmo tempo, tampouco non sabemos se a Diputación vai a seguir destinando un adicional para isto, e máis que nada eu creo que se podría, porque estamos falando de amortizar 432.000, dos cales 296.000 son amortización a maior, os outros xa temos un adicional, non? É dicir, que serían 290, casi 300.000 euros que se van a amortizar e que é unha cuestión que é como apalancar aí unha cantidad de dinheiro, porque non se vai poder destinar a outra cousa. E claro, sempre se pode contestar, bueno, pero temos que amortizala. Ainda que, bueno, eso é interpretativo, pero vamos a supoñer, bueno, pues, chegado un momento, se obligatoriamente a Diputación non o obliga, pues, se podría facer un suplemento de crédito, pero, mentres tanto, podíamos ter unha disposición dese dinheiro. É dicir, estamos apalancando un dinheiro e nós, por lo tanto, non nos parece máis correcto desde esa perspectiva. Entón, en definitiva, é dicir, concluindo, para nós non é o orzamento que creo que era necesario. Tiñamos previsto presentar incluso unhas emendas, pero cando presentamos na comisión xa nos dixo, hombre, bueno, se presentadas algunhas, pensamos que é un orzamento evidente pechado, e dixemos, pois mira, xa nos dixeron, non se pode ampliar gasto, pero nós creemos que é un orzamento que ten lagoas no campo do emprego, no campo de actividade económica, que hai unhas partidas críticas, no campo do que decíamos de que ni siquiera se cumplen certos acordos que se aprobaron aquí de mocións que traía o bloque, todas elas prácticamente, respecto, por exemplo, este patrimonio histórico. No apartado das subvencións, creemos tamén que non estamos de acordo, sobre todo porque se priman algún tipo de actividades e outras se mantén máis ou menos igual, e logo esa parte de perder esos 15.000 euros este ano e os que se perderon dos anos atrás tamén nos parece algo para nós que non é justificable. Estas son as razóns que nos levan a que non vamos a votar a favor do orzamento, vamos a votar en contra. E esa é un pouco a exposición dos motivos polos cales baseamos o noso voto. Darío? Empezando por contestar esta última intervención, en canto aos acordos que se tomaron aquí en patrimonio, que non se van deixar de cumplir ningún. Primeiro, en canto a facer catas, é que hai un proxecto para explorar e poñer en valor o Coto de San Sebastián, que foi aprobado aquí con remanente, que se vai executar en canto este feita a liquidación. Número 2, pediuse unha subvención, un proxecto integral á Deputación da Coruña para poñer en valor o xacemento do Castrillón e para facer un acceso público que a día de hoxe, quen queira acceder ao campamento romano do Castrillón non ten acceso público, ou se o ten é deficiente, entón pediuse unha subvención. A ver, vostede, non sei,
non sei se a subvención ímos pedir ahora a Deputación que non la denegue e non ímos executar. Ademais deso tamén se fixo o tema do cruceiro de Calvos. Home, non sei, eu creo que hai cousas máis fáciles que criticar que o tema do patrimonio, porque eso está lo difícil, eu creo que está complicado. E logo o argumento de que, a ver, a min parece moi ben, a ver, eu entendo que evidentemente a nivel político, eu entendo que ao final todo o mundo ten que buscar unha xustificación e a xustificación a veces é difícil, non? Pero neste caso, é dicir, os orzamentos entregáronse con antelación, eu aquí mismo fun quen dixo que se pasaran enmendas, vostede ven hoxe aquí ao pleno e di, no, que faltan 15.000 euros por aquí, no, é que isto, que hai aquí 10.000 euros como sembrando a dúda dudosa. Mira, eses 10.000 euros dos que fala vostede de actividades físicas deportivas, explico moi fácil porque se fixo, porque además a idea foi miña e é moi interesante tamén que a xente coñeza as interioridades do concello, porque a veces os veciños non teñen nin idea de como se xestionan os fondos. Resulta que o concello organiza actividades físico-deportivas para o público xeral aquí en Touro, en plan que as dá o técnico deportivo, e logo mendigaba, ou como se solía decir e como se sigue dicindo no novo neocaciquismo, o goberno naquele momento, pois o do señor Roberto Castro, facía neocaciquismo, como digo, e, según os seus intereses, pois subvencionaba se interesaba ou non, e mantiña, eso sí, a información para que ninguén se enterase de outros lados por se acaso o pedían. Falo concretamente de actividades físico-deportivas. Os veciños teñen que saber que eu son de idea, igual hai aquí xente neste pleno que non, eu son de idea que todos os veciños de todas as parroquias non teñen máis dereitos de Santiso que os de Prevediños, nin a inversa, teñen todos os mesmos dereitos, pero os mesmos, non uns máis e uns menos. E neste caso o que se facía era dar subvencións nominativas a Bama e a Prevediños para facer actividades físico-deportivas e, sin embargo, en Beseño, en Quión, en Loixo, no resto de parroquias non se lle daban subvencións nominativas e moitos dos veciños estaránse enterando por este pleno que había esa oportunidade, eles non o sabían. Entón, eses 10.000 euros que se meten a maiores, ademais de manter, evidentemente, os fondos para Bama e Prevediños, son para, se outras parroquias, evidentemente, hai que dar a coñecer esta proposta, hai que dar a coñecer, por iso non se lle pode poñer o nome, porque a día de hoxe, como ainda non se coñece, non se sabe se a van solicitar todas as parroquias, igual hai que incrementar ou non vai solicitar ninguna, é para que todos os veciños teñan dereitos, os mesmos dereitos. O sea que alégrome que salise este tema porque me parece interesante. Entón, xa digo, este goberno igual noutras partes pode escasear de algo, creo que no tema de patrimonio ten traballo duro por aí, se vai por aí. E nada, agora é que, agora isto faiseme super denso, porque empecé nun pleno fai tempo aquí a rebatirlle ao portavoz do movimento veciñal, pero que é un crack das fake news, e non sei, eu creo que esta é a oportunidade para un capítulo 2 de política de barro, porque as burradas que dixo fai 2 minutos é que xa non sei nin por onde empezar, se digo a verdade. Mira, vamos a poñer un pouco de razón a súa sin razón. Vostede empezou o relato porque sí, vostede o que fai aquí é un relato, é dicir, xa yo dixen antes, vostede articula un discurso, por iso nunca contesta as miñas réplicas, porque vostede ven co discurso e ese discurso sempre é un relato no sentido de que ten certo, igual unha finalidade literaria, pero a finalidade máis grande que ten é manipular, deixar medias dudas, un pouco aí a ver onde queda. Entón, por iso me gusta rebatirlle unha a unha. Empezou a falar de que o orzamento que era un papel, un pouco quitándolle importancia en línea do que vostede facía cando estaba no goberno, que dicía, total, é unha previsión, eso non vale para nada. Que logo o que importante é como se executa. Moi ben. É un papel, pois se é un papel, explíquelle vostede ás asociacións parroquiais que organizan as festas como ese papel facía que cobraran 300 euros e este ano van cobrar 700. Ou explícalle en todas as subvencións nominativas que hai que se recollen incrementos desde cousas tan variadas como o Folk in Río, como a escudería de rallies, como absolutamente en todos se incrementan as partidas. Incluso algunhas se crean e se lle dan un soporte legal, como é no caso do Club Motouro,
e outros eventos. Entón, explíquelle vostede, ou tamén, por exemplo, a partida que se recolle para este campeonato que se organizou outro día aquí, de karate, que trouxo a máis de 450 personas a Touro. Entón, son un papel, sí, un papel dende logo que son, pero que teñen aplicación na vida práctica, claro que a teñen. É curiosísimo que vostede fale de continuismo, pero continuismo foi o que fixo vostede, que colleu un orzamento que era do PP que antes criticaba e fixo absolutamente o mismo. Se continuismo é gastar cartos dos veciños en comprar terreos públicos que o Concello non ten, aquí en Fontedíaz, e cedelos para facer vivenda social ou equipamentos como o centro de día, pois viva o continuismo. Pero aquí non é continuismo, porque o continuismo debería seguir algo anterior. E anterior estaba vostede. E isto non continúa nada de vostede. Porque vostede, o de vivenda social, eso acordáballe cando estaba na oposición e cando construía relatos, que é no que realmente vostede ten algo de calidade, por leválo a termos futbolísticos. Entón, si eso é continuismo, pois eu estou encantado do continuismo, a verdad. Se vostede fala de que continuismo é pois poñer en marcha novos, estou de acordo totalmente que é logo como se executa, pero que como se executa se está explicando e continuará se explicando. Se continuismo é poñer un servizo de vigilancia de pistas forestais para que a normativa de talas se cumpla e non estén as pistas totalmente destrozadas, que é o que se vai poñer en marcha, se yo adianto, pois tamén, moi bo continuismo. Sería peor seguir como vostede, que non facía absolutamente nada e todo continuaba como sempre. Se continuismo tamén é, e volvo a dicirlle, coincido con vostede, que é como se executa. Se continuismo é, por exemplo, vamos poñer un caso da súa xestión chapuza. Por exemplo, a obra, non? Moitos veciños de Foxás ou da obra, que además foi unha promesa electoral, así destas que se lle dan moito bombo, pois o problema é cando ven a realidade. Mira, da obra, por exemplo, estes orzamentos igual permiten subsanar a chapuza que fixo vostede. Na obra, fixose unha obra na que se gastaron máis de 200.000 euros e, por exemplo, a pesar de que estamos falando de obra que todo o mundo vive concentrado, vive en núcleo, non estamos falando de Subres, por exemplo, que cada un vive nun lado, non, que se fixo unha obra gastando máis de 200.000 euros e moitas casas, e non falo por problemas de cotas, de que unha quedara arriba, non, as mesmas cotas deixáronse casas sin conectar. É dicir, a día de hoxe, en a que se puxera en marcha a depuradora, que non se puxo, agora explicarei o porqué, é que non, é que vostede deixou a moitas casas sin conectar. Estes orzamentos, que sí, son papel, pero igual o papel logo se convirte en facer que a súa obra chapuza pois se convirta nunha obra funcional e que non dé servizo a varios veciños, senón que lle dé a maior parte. Unha auténtica chapuza. Que máis lle podo comentar? Pois, que máis falou? E logo, eu creo que vostede fala dunha cuestión e sería interesante abrir este debate aquí. Di, non, continuista porque non varían os ingresos. Moi ben, non sei se vostede o que está plantexando aquí e se o plantexa, pois plantexo de verdad, non se corte. En plan, non sei se plantexa unha subida de impostos, porque entendo que para que varíen os ingresos, máis alá de aportacións a conta do Estado ou da Xunta ou así, entendo que o Concello tamén recauda vía impostos igual que o Estado. Non sei se o que aporta vostede é que se suban impostos. E se é vostede a súa proposta, que é legítima. De feito, os gobernos de esquerdas, que vostede de esquerdas ten moi pouco, os gobernos de esquerdas normalmente pois falan da redistribución da riqueza e evidentemente, pois sí, hai certos impostos que igual hai que subir. Diga vostede cales. E logo tamén o vexo bastante vago, a verdade. Eu pensei que iba a estar un pouco máis traballador. Vexo vago e un calificativo a maiores. Vexo usurpador. Mira, usurpador explicolle por qué. Porque xa sabe que eu normalmente non utilizo calificativos sin explicar o porqué. É que di, non, é que o Concello ingresa máis porque ingresa por servizos que non se prestaban. E citou concretamente as actividades extraescolares. Pois gracias por poñer aquí en valor, porque vostede sabe, ainda que por cinismo non é capaz, de que as actividades extraescolares, tanto o deseño como todo o traballo que dou, que foi nun agosto do ano 2023,
este servidor executou directamente sin ninguna axuda súa, porque vostede non fixo nada. Gustaríame que dixases que fixo algo, pero que vostede non fixo nada, pois foi traballo deste concelleiro. Entón, pois, non sei, nese sentido vexo usurpador, sí que vostede é continuista, porque a verdade é que dáselle ben o de ser usurpador, e logo vexo vago, porque o movimento veciñal, na súa esencia, nos seus inicios, acórdome que nos felicitábamos de presentar as primeiras enmendas aos presupostos e todo isto. O titular, digo titular, por eso digo titular. Entón, pareceme curioso, porque é que agora directamente ven aquí, conta o seu relato, pero que non presentou enmendas. Entón, houve unha comisión previa na que se podían facer aportacións e estábase disposto a cambiar. Entón, pois sí, se isto é o continuismo, pois, xa lle digo, eu encantado. O que me alegro moito é que non sea continuismo do que vostede facía, que era nada. Antes, na exposición que fixen do presupuesto, olvidaronse dúas cousas que considero importantes. Unha, moi importante, además, nesta actualización do presupuesto, as bases do presupuesto, as bases que moito máis completas, moito máis ampliadas. E nesas bases, tal como se acaba de referir, o tema das subvencións, a importancia de algunhas que tal. A nosa pretensión inicial no tema das subvencións era que os solicitantes das subvencións nos presentaran unha memoria de actividades e cunha valoración aproximada. Algúns se o fixeron de palabra, contactamos con prácticamente todo o mundo para nos facer un cálculo razonable. De aí os incrementos que presentamos en algunhas das nominativas previstas, pois basanse precisamente no diálogo cos beneficiarios desas axudas. O tema da subvención das festas, que é importante, foi debatido aquí no pleno, e lóxicamente por parte do anterior alcalde non se executaban esos temas, como non aprobaba presupuestos, pois non se tiña unha justificación para non executar aqueles acordos. Estas bases recollen todo ese tema no relativo a subvencións. A ver, depois, aquí xa foi obxecto de debates en varios plenos, o tema de se o presupuesto é simplemente un papel. A ver, por suposto que o presupuesto plasmase en un papel, pero se no papelito ese non se pode executar nada. Vostede dice que se executa. Como se vai executar algo que non este plasmado no papel? Eso é algo evidente. Discutir a trascendencia, a importancia dun presupuesto municipal nunha corporación, eu realmente creo que roza xa, non lle vou a poñer calificativos a estas alturas que se pretenda quitarlle importancia aos presupuestos cando digamos que é o acordo político máis importante de calquer gobierno anual, o sea, ao longo do ano. E iso encanta ese tema. Depois tamén diría ao portavoz do movimento, a ver, ser preciso na información. Non é certo que o Concello financie o 50% do SAF. Estamos moi longe de financiar o 50%, por suerte. Estamos moi lexos de financiar o 50%. Encanto ese tema. Encanto, además, pues, bueno, as precisións feitas polo movimento pues, están máis ou menos contestadas. Encanto a intervención do BNG, vamos a ver, bueno, antes de referimos 86.000 euros desa materialización do tema urbanístico, e efectivamente esos estaban ali, pero se vostede houbera aprobado un presupuesto no 23, no 24, no 25, podíos haber incorporado, o sea, non é que houbera unha imposibilidade de incorporar esos 86.000 euros a ese tema. Respecto ao tema dos ingresos polos encoros, en canto ao convenio dos encoros, que manifestaba o portavoz do BNG, efectivamente é certo, pero habrá que preguntarlle ao goberno anterior por que deixaron de liquidar ese convenio. Eso liquidabas anual, si é certo que o promotor dun dos encoros habitualmente non o abonaba, pero o outro si o abonaba anualmente. Conforme se lle facía a liquidación, si, non digamos imposto, pero bueno, si, un convenio de participación aí nese terreno, o sea que eso si é certo. En canto da débeda da Diputación, a ver, a interpretación feita aquí polo secretario interventor e polos demais hasta onde chegamos é literal. Dice literal que se debe dedicar a eso. Que vostede dice, podíamos obvialo e despois, se temos que tal, vamos a un suplemento de crédito. Pois sí,
sí, sería unha opción, pero se sabemos a antemao que vamos a ter que ir a ese tema, eu creo que en presupuesto, facer a previsión en presupuesto, e respecto ao tema dos importes das inversións municipales previstas para este ano, que se pode valorar, pero hai que decir que o Ayuntamiento aporta en inversións de fondos propios 387.591 euros nese tema. Despois é certo que queda unha... Pero sí tamén podemos recurrir, non vamos a perder ningún tipo de subvención por falta de financiación municipal, porque temos a posibilidade, vamos a ter un remanente de crédito suficiente para poder acudir mediante suplementos de crédito, mediante modificacións, expedientes de modificación, para acudir a financiar esas subvencións. Ojalá que nos las concedan e o Concello nese aspecto dispón de financiación suficiente para ese tema. O portavoz do movimento tamén volveu a reincidir no tema, porque temos xa como un latiguillo o da aportación que dispoñamos desos cuartos que destinamos a gasto corriente, porque o PP non aprobou o POS de 2025. Vamos a ver, non pretendo convencer ao movimento veciñal da falacia dese argumento, pero hai un tema básico, e non por moito engañar, por moito manipular, por moita perseverancia que haxa, por moita fe que se teña na capacidade de engaño, que parece que teñen ese convencimento do momento. Unha regla básica da democracia é o goberno apóiase en maiorías. Vostedes non tiñan maioría. Cando non hai unha maioría consolidada, hai maiorías puntuales que se alcanzan mediante a negociación co resto dos grupos municipales. Vostedes, como goberno municipal, tiñan a responsabilidade de sacar adiante o plan provincial de 2025. Se non tiñan votos suficientes, o que tiñan que facer é negociar cos restantes grupos da corporación, a posibilidad de sacar adiante. Como vostedes nin tiñan capacidade suficiente, votos suficientes, nin tiñan a capacidade de negociar, quixeronos impoñer mediante un traga aos demais un plan que por encima se basaba na proposta inicial europea. O sea que eu, de verdad, animaríaos a que deixen de tratar de seguir engañando a xente co tema do post-2025. O post-2025 non se aprobou porque vostedes non quixeron. Primeiro, non tiñan capacidade para aprobar o segundo, non quixeron aprobar o que propoñamos aquí cunha maioría de 7 votos os membros da oposición. Entón, xa para que quede claro, e xa sei que van a seguir insistindo en ese tema, pero xa para que quede claro dunha vez de quen é a responsabilidade do post-2025. Exclusivamente do goberno actuante nese momento. Exclusivamente en ese terreno. Bien, un segundo turno de intervencións. Sí, a ver, porque parece que a cuestión das subvencións se inventou agora, se vai inventar agora con este orzamento. A ver, o tema das subvencións citáronse algunhas nominativas, é absolutamente continuista. No cal, algunhas estamos completamente a favor. E voulles a citar. Mire, a AMPA faz unha actualización de 3.000 euros desde o ano 22 e incluso anterior a 4.000 a hora. A subvención ao CPI para a excursión de terceiro e cuarto da ESO inventouse no ano 2025 co goberno do Movemento Veciñal e Partido Galego, por un importe similar ao que a nominativa que teñen agora consignada, 2.200 euros. A subvención á banda de música pola impartición de clases estaba requete inventada, pois xa cando nós chegamos ao goberno, nós demos de continuidade e agora nestes orzamentos danlle a mesma continuidade. A subvención á banda de música polas actuacións no Concello e nas festas parroquiais, durante o goberno do Movemento Veciñal e Partido Galego, fixose unha actualización de importes, incrementándose o importe. Neste orzamento o que fan é copian exactamente o importe que se estaba dando no último exercicio no ano 25 con nos no goberno. Respecto á recepción de actividades da Pinguela, da Asociación a Pinguela de Bama, pois o que trasladan é unha parte dos, en concreto, consignan un importe de 8.000 euros
que é unha parte dos 14.500 que se lle asignou no ano 25 durante o noso goberno para a realización de actividades que son as clases e o Festival A Morada. A subvención por actuacións musicais nas parroquias e nas festas parroquiais á Asociación A Pinguela foi unha cuestión que un convenio que asinou o Concello co Goberno do Momento Veciñal e Partido Galego con esta asociación. E o que fan aquí é trasladar exactamente o importe por actuación subvencionada, que son 600 euros por actuación. Actualizan a subvención ás máscaras de Bama pola celebración do Antroido, que antes eran 900 euros, agora son 1.500 euros. Actualizan así mesmo a subvención á Asociación de Veciños as Mimosas do Moutarón polo Antroido de Fao, que antes eran 900 euros, agora son 1.500. A subvención ao Foli en Río, nada que decir de cal era a colaboración do Concello co Foli en Río hasta que o Movemento Veciñal e Partido Galego chegamos ao goberno, nada que decir do anterior. Esta subvención pois foi a que se acordou mediante solicitude desta asociación ao Concello no ano 2025 co goberno do Movemento Veciñal e Partido Galego. Exactamente este importe, que máis ou menos cubre pois unha infraestructura básica de alumeado, sanitarios e desbroce da finca de aparcamento. Actualízase as subvencións ás festas parroquiais, que no anterior orzamento eran 300 euros por parroquia a 700. Formalizase mediante nominativa unha subvención por importe de 500 euros á festa da Areeira, que era un importe que xa viña dos anos do ano 19, xa máis ou menos o importe que se viña outorgando. Inclúese unha subvención á Asociación Motouro para a execución desas actividades que fixo durante o ano, empezou no ano 24 e 25, e que máis ou menos cubre os gastos desas actividades e que naquele momento sufragou o Concello mediante un pago a proveedores propio por importe de 6.500 euros. Asinan un importe para a Asociación de Veciños de Prevediños e de Bama, ambas para a realización de actividades físico-deportivas, de 2.000 euros a cada unha, que máis ou menos equivale ao 50% dos gastos que estaban soportando por estas actividades, que era a subvención que se estaba concedendo. Incorporan nova, a única, unha subvención ao Club Compostela de Judo de 4.000 euros. E logo consignan unha subvención á escudería Touro Motor para a realización do Rally Mix por importe de 9.500 euros, que equivale á subvención por esa actividade que lle viña outorgando o Concello xa dende o ano aproximadamente 2020-2021, e que estaba así recollida nas bases de execución do 22 e incrementada cos gastos que para esa actividade sufragaba o Concello, que entre outras cuestións eran as ambulancias. Unha subvención nominativa para o Motoclubos do Jatillo polo Campeonato Galego de Cross Country, que máis ou menos equivale aos gastos que sufragou o Concello no ano 24 e que é a subvención que xa se lle outorgou no ano 2025 con vostedes no goberno. E logo a subvención para a Sociedade Deportiva Touro é
equivale pois ao convenio que xa había asinado de temporadas anteriores e que se fora actualizando. A última actualización que se fixera co noso goberno, creo lembrar que eran 10.000 euros por temporada, e aquí se inclúen outros gastos que sí sufragaba o Concello naquel entonces, como pagos nos torneos deportivos, arbitraxes, trofeos, e logo a participación que daba o gasto que cubría o Concello na festa de final de temporada. Co cal, isto é literal as subvencións e a execución do orzamento en canto a subvencións. No cal non hai nada inventado. Respecto da vivenda social, que tamén se cita, pois é algo que non inventou aquí en Touro, pois non o inventou o actual goberno. É algo que xa está inventado, evidentemente, e que a primeira subvención destinada a este fin de rehabilitar unha edificación para destinala a vivenda social, pois tramitou o goberno do Aumento Veciñal e Partido Galego no ano 2024, que foi aprobada, que non se pudo executar por falla de orzamento da Consellería no ano 25 e que se deixou en agarda hasta o ano 2026, e no ano 2026 pois recibirase esa subvención, espero que se execute, pero é algo que xa é unha acción pois que xa tiñamos iniciada, vale? E por último, respecto á partida destinada á adquisición de finca para destinala a cedela, entendo, ao Instituto Galego de Vivenda solo para vivenda social e outros usos. Falando dunha parcela que é propiedade da Asociación Monte do Gozo, creo que hai que ter cautela con esa parcela, con esas dúas parcelas, porque parcelas que non teñen aproveitamento edificatorio para o promotor privado, que non teñen aproveitamento edificatorio para o privado, malamente van ter un aproveitamento ou unha finalidade útil para un uso público, malamente. Co cal, supoño que non teñen un estudo urbanístico de cales son as condicións da parcela e que é o que se pode facer nela, pero evidentemente eu creo que pídolle que antes de executar esa adquisición se fagan o estudio urbanístico de que é o que se permite aí e ver se realmente interesa esa operación ou non, porque o estudio superficial que fixemos nós desto cando estábamos no goberno é que é unha operación que realmente a quen lle interesa é o propietario por ese importe desfacerse dela e non o uso público que poida ter. Feito, se digo, a capacidade edificatoria para a vivenda que ten unha das parcelas seguramente sea antieconómica e a outra das parcelas é para uso residencial unifamiliar, con un aproveitamento tamén moi escaso e unha configuración mala. Co cal, creo que merece un estudio serio antes de aventurarse a comprar esa parcela, pois digo, creo que o interés e o beneficio é para o propietario que a vende, non para quen a adquira. Non sei, o argumento xa o dei, simplemente aclarar dúas outras cousiñas, non? Cando o concelleiro Darío falaba de que, poñía en valor o interés que ten por a defensa do patrimonio artístico e histórico, parece moi ben, aí sempre vai encontrar o BNG, non se preocupe, por aí vamos a camiñar sempre xuntos, sexa co goberno que sexa.
pero eu o que me refería era que no apartado protección e xestión do patrimonio histórico artístico o orzamento son 8.886 euros. Eso é o que pon o documento. E hai algúns, como por exemplo a prospección do Castro de Calvo, que se aprobou e que non aparece que eu sepa. Espero equivocarme, se me equivoco rectifico, pero a día de hoxe non a vexo. Segunda cuestión, respecto á subvención esas por sinarse polas parroquias, non é que eu estea en contra deso. É máis, é que o BNG levou unha moción fai ben tempo sobre levar sinarse polas parroquias. O sea, que non aí, tamén estou de acordo, eu falaba de o concepto en sí. E logo, respecto a que se me comentou dos 15.000 euros que se perderon deste que se van a perder neste ano porque non xestionaron, eu a quen lle teño que recriminar agora neste momento é o goberno que está. No seu momento, ao anterior goberno non lle pude recriminar porque non houve un orzamento e xa non houve opción desto. Pero neste momento que me teño que dirixir é quen está gobernando. Son vostedes. E logo de respecto a... e xa acabo, cando falaba de as dúbidas, eu, polo menos, eu non me referín a que tiña dúbidas que o Concello non tuvera fondos para executalas. Eu dicen que eu tiña dúbidas sobre algunha desas subvencións nominativas que foran realmente executadas polas entidades que as aportan, Deputación e Xunta. Esa era a miña dúbida. Eso son un pouco as aclaracións nada máis. Por seguir desmontando bulos. Isto é, podemos estar aquí toda a noite, porque cada palabra que di o portavoz que o portavoz nunca fala, cada palabra que di o concelleiro Roberto Castro é unha mentira, ou dúas, nunha palabra dúas mentiras. Que de verdade, que toma, eu creo que insulta a intelixencia dos veciños, incluso, pero é que vostede é capaz de dicirlle que esa porta que é unha ventana, e quedas así, tranquilo, en plan, sin alterarse. Esa porta é unha ventana, e queda así, tranquilísimo. Que eu de verdade que é increíble. Vostede di que leu moi ben, a verdade que leu ben, citou ben os números, vostede di que é unha traslación directa de como se gastaban os cartos, como se plasma agora as subvencións. Pero que di vostede? É dicir, pero como lle vai dicir a alguén que é unha traslación literal, cando volvo a repetir, 300 euros é o que lle daba a vostede as asociacións para as festas parroquiais, 700, que di? Pero que fala vostede de que é a mesma cantidade, por exemplo, o do Folking, se se aumenta un 50%, pero que fala de Motouro, que é unha traslación das propostas de gasto do Concello, pero que di, se gastaron, se descargamos, pero aquí sí que se fan estudios rigurosos, descargamos as propostas de gasto feitas do Concello, e a maiores, evidentemente, douselle maior cantidade para cubrir as necesidades e facelo dun xeito que teñan seguridade, é dicir, que poidan contratar con antelación e que non teñan que depender de fondos. De feito, van poder solicitar un 50% de anticipo da subvención. Que fala vostede de traslación directa? En plan, se xa repetín antes que as actividades físico-deportivas vostede mantiñas na clandestinidade para ofrecerlas a quen interesaba e agora son para calquera parroquia que a solicite. Que literal é eso? Que, de verdade, que son feitos, non son subxectivos, non son opinións, son fatos. E vostede rise da inteligencia da xente. Sigue con que este goberno non inventou a vivenda social. Claro, este goberno non inventou, inventaría a URSS, pero non chegamos a tempo. Pero que vostede tampouco se inventou, digo eu, porque a subvención que pediu é da Xunta de Galicia. De todas formas, vostede en 2 anos, que era un defensor do público increíble, tramitou unha, 6 meses, 2 tramitadas e, ademais, solo público. Eu entendo que vostede agora tenlle que doer bastante e, por eso, fai o xogo de sempre, o xogo de manipulación. Vostede sembra a dúda, non pon encima datos, senón que sembra a dúda. Non, oye, que esa parcela que vas a comprar é como o veciño que di cando outro veciño ve ali unha boa finca e di, oye, mira, vou comprar esta finca de aquí, e o veciño do lado di, non a compres, esa finca sempre naceron malos pinos, non? E a semana seguinte compra el. Vostede é un pouco dese... Eu entendo que se mova nese contexto, pero é que... xa lle digo, eu entendo que lle doiga. É normal, porque vostede prometeu que viña aquí a defender o público, falar da vivenda social, e vostede o que fixo foi máis do mesmo, continuismo, sí. E en canto a esa parcela e outras que se siguen, a ver, eu ao final o que creo é que os gobernos, ca súa práctica, establecen prioridades.
por poñerle un exemplo, vostede a súa prioridade en investir cartos en compra, é dicir, cartos públicos en compra, decidiu que a prioridade era comprar terrenos para un campo da festa e agora as prioridades non están en comprar terreos para campos de festa. En plan, as prioridades, poñendo números, prioridade número 1, número 2, neste caso a prioridade número 1 está en adquirir solo para vivenda pública e ademais para centros dotacionais de servizos como poden ser centros de día. Eu entendo que morra de vergonza e que teña que facer este show aquí, non? Pero esa é a realidade. Vostede non diga que sea literal. E se o di, que repitan alto, cando lle diga a xente, é que ahora a Asociación de Festas cobra 700, dille, que va, iso é literal. Tío, ano pasado, literal, 300 euros cobra. Este ano tamén vas cobrar. Non é literal. É dicir, fixeronse modificacións, incrementáronse, e si, non se inventou nada. Simplemente se estableceron prioridades. Nada máis. Bien, precisar un tema en relación co tema da compra desas parcelas. Lóxicamente, como vostede sabe, farás un informe técnico sobre valoración e a valoración farás en función da edificabilidade e dos posibles usos que teña. Si eso non justificara o valor, lóxicamente non se tramitaría o expediente. Entón, para que non queden dúdas, sobre ese tema, no momento oportuno que se tramite o expediente, farase ese informe técnico que justifique o pago que se vaya a facer, senón non tería sentido. Bueno, creo que no tema do presupuesto vamos a someter a votación. Votos a favor da aprobación do presupuesto? Votos en contra? Abstencións? Bien, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é sistema de videoactas no Concello, aprobación. Dixo aquí ao señor secretario a exposición, que é un tema máis técnico que político. Bueno, é unha cuestión de practicidade no mundo de hoxe, vendo que os plenos se gravan, se publican, entonces a intención do Concello é que a parte dos debates se refiran as actas á grabación. É dicir, iso conleva que o sistema que ten Diputación, que ten o Concello e a Diputación, é que esa acta de vídeo se sube ao expediente, iso xenera unha huella digital, lóxicamente, cada unha ten a súa, e a parte, digamos, dos debates, dos asuntos que se traten, pois referirase o vídeo, o que conleva que se vai a publicar, evidentemente, a acta en papel e o vídeo. Vale? Os rogos e preguntas van tal cual, é dicir, solo se trata da parte dos debates. Eu creo que no mundo de hoxe, por unha cuestión de economía de horas de pasar actas e cando xa hai un debate, de feito eu xa fixen algunha proba, sei que funciona, e incluso vou a poñer ao final como anexo, vou poñer o minutaxe, é dicir, en que minuto do vídeo empeza cada punto. É dicir, aparecerá ao final, punto 1 tal, pois minuto 101, minuto tal, entonces calquera persona que queira ir a ver o debate que se produce na sesión non ten por que ver o vídeo completo, pincharía digamos, nos minutos que queira, non? Entonces, bueno, eu creo que todos os concellos tenden a esta videoacta, ten unha ventaxa tamén que é unha seguridade de que un pasa un acta, de que facer un resume, pode coller intervencións equivocadas ou non, ahora é máis fácil porque se grava, eu poño os cascos e intento seguilo a rajatabla, pero bueno, é unha maneira de que non haxa erros, é dicir, os debates son os que son, que non queira ver vai non escoitar e nada máis, esa era a intención da proposta, é un manifesto que fun eu un pouco que lle propuxen o grupo de goberno, xa había falado co anterior goberno tamén a posibilidade de, o que pasa que despois non sabemos ben como artellalo, e foi Diputación, consultado con Diputación como poder facelo. Diputación tamén non leva moito tempo con isto, si que hai outras plataformas que levan máis tempo, Diputación tampouco leva tanto tempo con este sistema de que os concellos podamos facer o tema de videoactas. Moi ben, como se foi determinado por unanimidade, votos a favor da aprobación? Bien, pasamos a continuación á parte de control. Decretos da alcaldía ditados entre o día 19 de febreiro e o 10 de marzo de 2026. Toma de razón. Algún comentario? Mocións.
Moción do Grupo Municipal do BNG para facilitar a solicitude de axudas para a rehabilitación de vivienda. Sí, a ver, saleu no DOGA do xaneiro, do 13 de xaneiro, unha orden de subvencións para a rehabilitación de vivendas, realmente para a rehabilitación de vivenda, ampliación ou todo o que sea con accesibilidade, obras de accesibilidade, de conservación, de habitabilidade, de eficiencia enerxética, e é unha orden de subvencións que é para concellos de menos de 5.000 habitantes, que é unha orden que remata o prazo para presentar en setembro, hasta o 1 de setembro, é dicir, que desde o 22 de xaneiro ao 1 de setembro, que as subvencións que solicitan, é dicir, a forma de otorgalas é mediante concurrencia non competitiva, e entón nos consideramos, e además é unha orden de subvencións que poden dar hasta o 75% do orzamento do custo desas obras, con un límite de 30.000 euros por vivenda, é dicir, estamos falando de cantidades moi importantes, non? Entón, nos consideramos que é unha cuestión interesante para moita xente, podes incluso tamén para pedir, creo que é para vivenda en propiedade, incluso tamén se é para alugar, ainda con unhas certas condicións, non? E ademais creo que para o límite de renta é bastante alto, que son, creo que 6 veces e medio o IPREM, non sei se son 600 euros ou menos, non me acordo canto é agora mesmo, si 600, non me acordo, bueno, unha cuantía considerable, non? Sei que entraría un abanico bastante grande de persoas que por ese ámbito si podían acceder a esta subvención. Entón, nós creemos que este tipo de axudas, que son interesantes, tamén é certo que teñen certa dificultade para moita xente por toda a documentación que hai que xuntar, facer os proxectos, etc. Entón, nós o que pedimos nesta moción é algo tan claro e simple como é que o goberno crea e poña a disposición dos veciños, non, das veciñas, un servicio específico de asesoría e de acompañamento para a tramitación destas axudas, reguladas por esta orden do 22 de decembro, non? E que se faga, bueno, que digamos que este servicio incluya información e apoio, non? E recuperación, é dicir, a todas as persoas que queiran presentala e tamén, evidentemente, dar difusión pública a este servicio a través dos medios que ten o Concello para chegar a xente. É dicir, bueno, trátase de que, se hai xente que creo que primeiro dar a coñecer, se hai xente que está interesada en acceder a estas subvencións, que o Concello poña de si, digamos, para facilitarlle a toda esta poboación que queira solicitar estas subvencións, e que repito que son, bueno, unhas cuantías que son considerables, non? Hasta 75%, 30.000 euros, a máis para concellos de menos de 5.000 habitantes, é dicir, que xa se reduce bastante as persoas que poden solicitar e hai un plazo amplio. E tamén supoño que ao ser concorrencia non competitiva, canto antes se presente, máis probabilidades hai de acceder a elas, non? E iso é a moción. Moitas gracias. Vamos a ver, precisamente por o último que acabas de decir, é non competitiva, vai por orden de presentación. Eu, a ver, estamos a favor desa moción, por suposto, pero mañán farei un chamado ao Instituto da Vivenda a ver se chegamos a tempo, porque se hai moitas máis solicitudes que crédito disponible, porque creo que son 5 millóns de euros, me parece, e hai un mes prácticamente que se están solicitando, a ver, interpreto que se xa non houbera, se non fora viable. Non é, evidentemente está agotado o crédito, pero o que me sorprende é que, eu creo que esta non é a primeira vez que hai, me parece. E o que me sorprende é que dé un prazo hasta setembro, non? Porque é moi ampliado, non? Pero bueno, evidentemente, a ver, se está o crédito se hai posibilidades, estamos de acordo para realizar este servicio, buscaremos unha gestoría, unha empresa que se dedica a facilitar esta información, poñer un día a semana aquí, e quero decir tamén que a ver a información que se estaba facilitando en relación con esta tramitación, na medida do posible, a xente mandabas a traballadora social, que ten un pouco máis de contacto con isto, para precisar temas destos, pero, bueno, efectivamente non había un apoio técnico, era unha labor máis ben de tipo informativo que tema. E xa digo, parecenos ben, se estamos a tempo, ben, e se non, incluso, de cara a convocatoria de futuros ejercicios, pois anticiparnos a estes temas, porque efectivamente ten unha serie de dificultades. Poñamos xa simplemente o feito de tramitar na sede electrónica. Hai que ter unha chave 365, hai que ter un certificado digital, entonces, de cara á información, sobre todo de divulgación entre a xente que poida, se este ano chegamos a tempo ben, se non de cara ao futuro, e xa digo, se o Instituto Galego nos dan ok, de que todavía existe disponibilidad, contrataríamos canto antes este servicio e daríamos información a través dos sistemas de redes e por aí. Vale?
Votos a favor desta moción? Unanimidade. Bien, segundo punto do orde do día, robos e preguntas. Empezamos? Sí, bueno, había unha subvención a Augas de Galicia para instalar unha fosa de tratamento de augas residuais na Quintá, que quedou aprobada pois do noso goberno e que no ano 2025 e que logo pois o goberno actual non foi capaz de executar en plazo, non executou, perdeuse a subvención. Constanos que agora no ano 2026 volveron a solicitar subvención para esa actuación. Non me consta que resolvesen ese contrato do ano 2025 ca empresa adxudicataria. Non sabe ser. Entón, Non cerramos a posibilidade de apoñar ese tema si conseguimos a financiación con Carlos Teano, mellor para o Concello, senón habrá que financiarla con fondos propios. Por levar a cabo ese acordo que está aí tomado. E, a ver, efectivamente, creo que xa explicamos aquí no outro pleno este tema da fosa da Quintá, e non foi posible conseguir no mercado o equipamento previsto no proxecto, na memoria técnica, e non se executou porque non foi posible conseguirlo no prazo establecido para a justificación da subvención. E a pesar das xestións que se fixeron, e de feito a empresa adxudicataria presentouse a petición daqui do goberno municipal. Pedimos a Espina, pedimos a Couto, un deles presentouse Couto, máis que nada para que non quedara desierta aquela adxudicación, se non houbera quedado desierta, precisamente polas dificultades de conseguir o equipamento previsto. E si saleu a convocatoria este ano, decidimos volver a presentarla. E se conseguimos a financiación da Xunta, mellor, e se non, pois como xa é un acordo que está aí e que xa é conocido dos veciños, trataremos de financiar a todos os pobres. Si, bueno, a pregunta era si teñen previsto de concederse esta nova subvención, se teñen previsto executar esta subvención con unha contratación previa do ano 25. Estudaremos, se legalmente viable sí, se non volveremos a rescindimos o contrato, resolvemos o contrato mellor, porque será de mutuo acuerdo e volvemos a licitar a obra. É un contrato menor, de todas maneiras, tampouco plantea grandes dificultades para a licitación. Bueno, non sei se é conocedor das deficiencias do alumeado público, especialmente na Fonte Díaz, donde leva semanas unha parte da Fonte Díaz pois que non encende. Encende tarde e por un mecanismo bastante precario no ano 2026, que é que unha persoa abre o cuadro eléctrico e acciona a luz. Un empleado municipal. E iso leva así semanas. Sí. Somos conocedores do problema. Estamos encima da empresa adjudicataria do servicio de mantemento e esperamos que o resolva a maior brevedade posible. E ok. Vale. Respecto do camión do lixo, o camión do lixo do Concello non está operativo, ou polo menos non está funcionando, non está facendo o seu labor. O Concello está recorrendo ao aluguer, que leva semanas tamén, recorrendo ao aluguer dun camión con conductor, que efectivamente, bueno, é unha medida para paliar unha emerxencia, pero isto leva semanas. Co cal implica un encarecemento do servizo, implica unha mala execución do servizo, porque o persoal pois non coñece o recorrido como a quen ten esa competencia, o traballador municipal que ten esa competencia. Cal é o problema do camión do lixo? É un problema de avería de taller ou teñen que leválo ao Corpiño? Pois a mellor van faltar dúas cousas. Vamos a ver, podemos facer toda a demagogia que queiramos con ese tema. A ver, creo que xa expliquei aquí no pleno pasado, o camión ten unha serie de averías e que se foron producindo, además, a continuación unhas doutras, basicamente dous tipos de avería.
unha avería importante na caixa compactadora, na centralilla electrónica, outra avería importante no cambio do camión tamén na centralilla electrónica, e despois unhas averías na caixa, no que é a estrutura da caixa. Habría que preguntarse tamén porque hai tanta, sobre todo na estrutura da caixa, porque hai tanta avería, se cadra xa ven de atrás o defecto de funcionamiento dese tema, porque si desde aquí non poñemos os medios do goberno, antes ustedes e agora nós, non poñemos os medios, por exemplo, para que o camión se vacíe no día e non quede cargado hasta o día seguinte, e iso vai a provocar un deterioro da caixa, da estrutura da caixa moi rápido, como realmente está pasando. Está pendiente de facer unha soldadura e unha parte importante se non queremos que un día se nos rebente todo e nos salga todo para fora. E desas averías estamos pendientes. Eso depende da parte da mecánica, da parte da caixa compactadora e estamos pendientes aí desas centralillas e dese tema. Tan pronto como se resolva esos temas, pois pondrás en funcionamento o camión propio, que é do que se trata, do que queremos todos. Pero claro, está pendiente da reparación, e cando sale dun taller, lévase para outro, e cando sale dese outro, ainda se leva para outro máis, porque a caixa vai a Roca, o outro vai a Renault, e o da chapa non sei onde vai xa. Entón, quero dicir, é un tema que se acumularon ahora estas circunstancias, e estamos tratando de resolvelas a maior brevedade. E a ver, as averías son impredecibles, o camión tamén xa ten un certo tema e é normal que padezca algunhas averías. En canto ás pequenas deficiencias que pode haber no recorrido do actual conductor, inda que se fixo acompañar en algúns momentos, pois sí pode pasar que en algún momento se lle pasa un tema, pero bueno, é unha situación extraordinaria que trataremos de resolver a maior brevedade. Bueno, respecto á limpeza en xeral do Concello, especialmente da Fontería, bueno, en concreto a falla de limpeza, bueno, a Fontería que ten terróns pola beira das aceras, non se barre desde hai meses, moitos meses xa, desde antes do Nadal, cando non se recollía o lixo, cas bolsas botadas por fora, as bolsas, bueno, pois o lixo que caeu desas bolsas a beira dos contenedores sigue por ali, o aire cisco. Isto é unha imaxe que vemos nós e o resto dos veciños que non o contan, ou é así ou son fantasías Ahora nosas? mesmo hai certas deficiencias na limpieza da Fontería, non vamos a negar o que é evidente. E tamén é certo que de momento carecemos de personal suficiente para facelo. O día 1 de abril entrarán a traballar os 8 traballadores do plan de Diputación, do PER, e a partir dese momento podemos a programar as activacións e as actividades de limpieza como Dios manda, e xa digo, cuestión de días que ese tema se solucione, pero sí que somos conscientes de que ahora mismo ten deficiencias o tema. E xa por último, si está no certo, hai un erro que me pareceu ver nun decreto de productividade, un traballador con horas 50 horas extras ao mes, nun mes. Sí, é certo, sí. Eso sin facer a recollida do lixo, porque se está facendo por outros medios. É correcto? Sí. Bueno, a recollida do lixo deste mes, esa productividade do mes pasado, pero bueno, son temas. Pero bueno, é moi sencillo de explicar. Ahora mismo personal, digamos, de fora, de oficios, de tema, temos 5 personas contratadas no Concello. Desas 5 personas, 2 están de baixa, unha desde fai un ano, e a outra leva un mes, os casos, menos de un mes de baixa. Quédanos activos 3 personas, ahora mismo. Gracias a que ese traballador, ao que se lle pagou esa productividade, se presta, porque gustaríame saber, ainda pagando a productividade, se facemos un tema, cantos traballadores do Concello están dispostos a estar os fines de semana, todos, en todas as actividades que realiza o Concello, ainda pagando ese tema. E a outra opción, claro, era non prestar os servicios, o sea, non facer eso. E eu por poñer un exemplo de sencillo, este fin de semana estuvo aí no pabellón, o anterior estuvo arriba, ca marcha do tema, e esos traballadores, lóxicamente, teñen que cobrar, e non temos a quen acudir. Eu, aparte de pagarle, estou tremendamente agradecido, porque non é fácil. Eu pregunto cantos traballadores queren facer os servicios en fin de semana, ainda pagando. Entón, unha persona que neste caso manifesta unha disponibilidade grande, e pois eu ainda me parece pouco
o que lle pagamos. Porque estános sacando de todos os apuros ahora hasta que teñamos xente. A partir do 1 de abril poderemos organizar, programar os traballos de outra maneira, e te claro, pero hasta ahora mismo é que non temos opción posible. Non hai. Algún dos outros traballadores, desos 3 que temos en activo, ofreceuselle traballar, facer esos mismos servicios en fin de semana, pagándolle exactamente o mismo. E non quixo. Entón, as circunstancias son as que son. Esa é a explicación dese tema. Mais? Gracias. Máis preguntas? Unha pregunta teño, a ver, nunha das actas, nunhas últimas actas que se nos enviou, aparece un gasto, que xa apareceu moitas veces, de asesoría e defensa xurídica por 5.227 euros do mes de decembro de decembro do 25 e xaneiro do 26. Eu preguntara sobre este mismo gasto, que xa aparece moitas veces, este gasto de defensa e asesoría xurídica, en novembro preguntara se se iba a manter, e como se me dixera por parte do goberno foi que se iba a mirar isto, efectivamente, e iba a mirar se era imprescindible ou non, e de ser imprescindible, sacarlo a licitación pública. Entón, a pregunta é que conclusión se chegou, porque de momento sigue pagando a mesma persona, máis ou menos a cantidad. De momento é imprescindible, senón non seguiríamos con él. Pero sí que o vamos a sacar a licitación en canto dispoñamos, iba a decir, de tempo, de personal e de tema. A intención é esa, creo que deixamos claro nos aquí xa, desde prácticamente a toma de posesión do goberno, que nós queremos ter externalizados os mínimos servicios posibles. Solo aqueles que non sea viable prestalos directamente. Entre eles, o tema. O que é propiamente asesoría xurídica, pois, habrá que valorar se se pode prescindir dele ou non. Pero si están facendo outras funcións a maiores nese contrato, como xestión de contratos, xestión de mesas de contratación, etc., pliegos de contratación, que eu entendo que por ese lado, pois ao mellor sí poderemos reducir, unha vez que valoremos o que é propiamente asesoría xurídica e o que é propiamente xestión administrativa daqui do Concello. Eu estou totalmente de acordo en recuperar todos esos servicios que temos externalizados, pero, bueno, vamos ir pouquinho a pouco por fases. Ahora temos en marcha un proceso de revisión da relación de postos de traballo, con eso vamos a solucionar algunhas cousas, e traerase no seu momento a tema. Temos contratada a revisión desa relación de postos, e aí tamén xa enfocaremos algún deses problemas en relación con esos servicios que están externalizados. Máis preguntas? Non, sí, hai que facer un Robo. Mira, ali en Quión, hai 2 colchóns ali na iglesia que se levan 2 meses ali tirados. A ver, venga, que pastor, parece que estou facendo un anuncio de tema. Vamos a poñer en marcha tan pronto como entre esta cuadrilla do día 1 de abril unha recollida de voluminosos a demanda. Vamos a poñer a demanda, de maneira que a xente nos diga, nos chame, imaginade, primeiro 20 días do mes nos fagan o pedido, os 10 últimos días do mes vamos a ir recoller casa por casa os voluminosos que haxa. Vamos a hacer unha recollida de voluminosos a demanda. Colchós, por exemplo. Temos que ser, o sea, temos o punto limpo aberto, está funcionando, pero temos que ser conscientes de que hai unha grandísima parte da población do municipio que non ten remolque para traer as cousas, non ten tractor, non ten nada. Vamos a poñer en marcha ese... Sí, por supuesto. E en unha marquesina que hai ali na Belenda, e temas que hai por aí. Somos conscientes deso. E tan pronto como dispoñamos de xente para recoller, vamos a retirar todo eso. E xa digo, vamos a poñer en marcha tamén a maior brevedade ese servicio de recollida a demanda de voluminosos. Entón, pensamos que con eso que se van a funcionar bastante deso. E que te queria preguntar tamén? O tema da senda como tes? Sacaches a concurso, senda da Toxa? Non, ainda non iniciamos expediente de contratación, iniciaremos pronto. Non se inicia, agora están os informes sectoriales e están aprobados. O operador da Blenda? Tamén sacaremos a concurso tamén en unha obra do plan, e xa expliquei aquí un día que farei unhas xestións en relación cos terrenos, pero bueno, hai uns permisos, vamos a facer. Dígame usted. Nada, simplemente que siga contestando as preguntas en orde para non confundir. Digo porque había alcaldes anteriormente que contestaban todas xuntas e non se entendía. Entón eu creo que traslado ya como de parte do público, habrá xente na casa e dirá, ahora entendo cando contestan. Entón, nada, simplemente que siga contestando as preguntas en orde, nada máis. Seguiremos facendo, gracias. Por nada, levantamos a sesión,